Recibimos o primeiro equipo participante desta segunda semifinal, o Cisne. Recibimos agora segundo equipo participante, o Atlético Novas. Boas tardes a todos e benvidos a esta segunda semifinal da Supercopa Galicia masculina entre Club Cisne Colegio Los Sauces e Acanor Atlético Novas. Por parte do Cisne xoga co número 5 Daniel Méndez, co 6 Carlos Álvarez, co 7 Alexandre Chan, co número 8 Pablo Picallo, co 12 Jorge Villamarín, co número 13 Javier Vázquez, co 15 Iván Calvo, co 17 Carlos Pombo, co número 19 Álvaro Preciado, co 23 Bruno Vázquez, co 24 Daniel Virulegio, co 27 Alejandro Conde, co número 28 Daniel López, co 32 Mateo Arias e co 47 Pablo González. Seu adestrador Javier Fernández Jadato. Por parte do Acanor Atlético Novas xoga co número 1 García Lloria, co 2 Alejandro Dorado, co número 4 Iago Santomé, co 6 Iago Flores, co número 9 Paulo da Costa, co 23 Miguel Trigo, co número 24 Manu Martínez, co 25 Héctor Gil, co 41 Enrique Peter, co 54 Martín Giraldez, co 55 Yasir Silva, co 79 José Leiras e co número 88 Pau Ferré, seu adestrador Álvaro Senovilla. A parella arbitral deste encontro será formada por Lucas Crespo e Pedro Eiras. Árbitros de mesa, Ania Lampón e María Jesús Regades. Aí temos a presentación dos equipos desta semifinal. Aquí asistimos para ver entre o Club Colegio Los Cisnes e Acanor Novas, dos equipos de División de Honor Plata,
esta segunda semifinal da Supercopa Galicia masculina. E para comentar este partido teño aquí ao meu carón a Roy Gallego. Que tal, Roy? Boas tardes. Unha vez máis para comentar o partido. E tamén a Nacho Permuy. Que tal, Nacho? Boas tardes, Pablo. Boas tardes, Roy. Bueno, moitos nomes propios neste partido, moitas claves dos dous equipos. Roy, que nos podes dicir que cales crees que poden ser as claves do partido? Bueno, a verdade sabimos no partido anterior que o que controle o ritmo do xogo, as transicións, o xogo posicional quien este máis cómodo, pois ao final eu creo que vai estar aí a diferenza. El Cisne si é certo que ven quizáis con máis ritmo polo efeito do ano pasado haber xogado en Asobal, pero bueno, esta é unha tempada nova e veremos se afecta iso ou non ao partido de hoxe. Nacho, quen crees que vais levar o partido hoxe? Bueno, é difícil facer unha quiniela ahora ao empezar con dous equipos, como decía Roy, deste estilo recién descendido, por exemplo, Cisne, un dos punteiros tamén nesta división de prata o Novas, a pesar das baixas, que seguro que vai ser tamén algo importante a ter en conta do partido, sin lugar a dúbidas, pero evidentemente este é un derbi adiantado á división de prata e xa sabedes que nos derbis deste estilo é difícil e pode gañar calqueira. As baixas do Atlético Novas que chega aquí con moitas delas, o extremo dereito, por exemplo, só conta con José Leiras, unha recente incorporación do Atlético Novas, coa baixa de Germán e coa baixa tamén de Andrés Vila. Contará solo con efectivo de José, tamén Guille Rial, outra das incorporacións, tampouco poderá xogar hoxe. Deixamos a voz ao speaker do pabellón para este minuto de silencio para Fran Teixeira. Ese minuto de silencio merecido para o recordo de Fran Teixeira. Nos dixo esta semana que deixa un baleiro perdurable no balonmán galego. Como homenaxe para Fran Teixeira, este partidazo que temos agora por diante. Saudanse os xogadores, xa se move o balón na pista do pabellón de Gatañal. Xoga o Novas, un Novas que chega con baixas, como dicíamos, pero que presenta un sete de garantías. Xogando con Pau Ferré no centro, con Miguel Trigo na dereita, con Manu Martínez na esquerda, con Iago Flores no pivote, José Leiras extremo dereito, Alex Dorado no extremo esquerdo, un sete de quilates, e con Héctor Gil na portería. Frente terá un club balonmán Cisne Los Sauces, con Mateo Arias, con Daniel Neves, con Dani Virulegio e Alex Iván Calvo no centro da defensa. Preciado no dous dereito, extremo dereito para Carlitos Álvarez. Un bloque central o do Cisne que dá medo atacar, con Iván Calvo e Daniel Virulegio aí moi fortes, moi duros. Bueno, terán que loitar tamén con Iago Flores, que tampouco é prato de bo gusto para ningún defensor. A verdade é que prométese hostilidades aí na liña, e o primeiro lanzamento de Manu Martínez, tremendo, seco, poderoso. Manu Martínez se o deixan chegar a esa zona, tremendamente efectivo e moi perigoso. Sí, perigosísimo, a verdade, un dos xogadores importantes deste Novas, un xogador da casa ao final, un xogador que aporta moito equipo, tanto en defensa como en ataque. Temos en defensa a incorporación de Iago Santomé, recente fichaxe tamén do Atlético Novas. Xercerá, imagino, como especialista defensivo nestos primeiros intres, ata que se adapte un pouco máis ao xogo do equipo, pero aí o temos, xovencísimo xogador procedente da canteira do 6 do Nadal. E agora o Cisne que move o balón, vamos ese disparo agora, o intentaba Bruno Vázquez desde o lateral dereito. Tiro complicado aí con Armado a media altura, que bueno, que lo estamos viendo a lo largo de este fin de semana aquí, que se buscan muchos armados desde ahí, quizás para evitar el bloqueo por arriba.
y bueno, es complicado ahí, intentó cruzarla y se le fue de más. Ese gesto técnico para esquivar ese blocaje cuando te enfrentas a defensores bien posicionados con gran envergadura. Sensación de Pau Ferrer que intentaba superar, pero ese bloque defensivo terrorífico que tengo o Cisne non é moco de pavo, é fácil, moi difícil superalo. Veremos como o consigue o Atlético Novas. Manu pintando cara ao lado débil, la acción de Pau Ferrer con ese lanzamento en apoyo indescifrable para Jorge Villamarín, que por agora non puido deter ningún lanzamento. 2-0 para o Atlético Novas, que comeza mandando. Buen tiro de cadera ahí en apoyo, cruzándosela a Villamarín, que no pudo hacer nada. Bueno, organizando Preciado desde o centro do ataque, con os dous laterais, con Bruno Vázquez e con Daniel Neves. Aí ese desmarque Simón de Preciado xogando con Neves. Neves que busca un apoyo para Bruno, que buscaba a Dani Virulegio, intentaba xirarse con violencia. Moi boa suda aí de Iago Santomé. Y ahí también repártense entradas gratuitas ahí. Ese Preciado conectando muy bien con Dani Virulegio, metiendo esa bola desde dentro de la zona área. Es un espectáculo ver a Álvaro Preciado. Nacho está calado porque está a disfrutar. Sí, no, neste inicio estou tamén un pouquiño a expectativa, vendo un pouquiño as defensas dos equipos e como se están comportando, non? Evidentemente o Novas xa nos dá algo de algunha idea como vai facer defensivamente, con uns douses moi adiantados para evitar a circulación rápida de balón e intentar buscar que non circule con velocidade, non? Miguel Tribo que buscaba ese cruce, loitaba por esa bola Iago Flores, que consigue manter a posesión o equipo rosaleiro. Xoga Manu Martínez na zona esquerda, Pau Ferrer que busca a Iago Flores, Iago Flores que as colle todas, Que pasada. Como colleu esa bola que ia cara a él, que foi interceptada pola defensa, e ainda así corrixiu a súa posición, colleu esa bola. Antes colleu tamén un pase que nin siquiera iba para él. Na xogada previa hubo un rechace, tirouse ao chan e conseguiu a bola e finalmente foi el autor do gol. Parece que controla hasta os rebotes, non? A donde van parar eses rebotes, cosa nos que leva xogando Iago, non? Nesto. Iago Octopus Flores. Esos tentáculos que chega a todas as bolas. Preciado, cruce para Neves, trayectoria ampla. Ahora para Bruno que busca un apoyo. Neves intentándolo na zona dereita, fortísimo primeira liña. A verdad que mete medo velo, É que ao final eses dous están avanzados, o que provoca é que o xogador lateral ten que ir ese un por a un, intentar buscar ese desequilibrio neses laterales e xogar moi lonxe, non, da zona efectiva do ataque do Cisne, claro. O intentaba Bruno ahora con esa finta de brazo, era ben detido por la defensa do Rosale. Agora ese lanzamento tremendamente forte, picado de Daniel Neves, que supera a Héctor Gil. Unha mostra do potencial deste xogador. Moi ben o defensor Alex Dorado, está facendo un moi bo papel no 2, xogador que en ataque ocupa a posición de extremo esquerdo. É señor de primer ano e está indo moi forte a uns para uns contra xogadores moi fortes como son Daniel Neves e Bruno. Que ben lida esa acción por parte de Manu Martínez. Ese 2 contra 2 atacando por fora. Traballaron ben o embudo os defensores do Cisne. Denlle esa oportunidade. Agora intentaba de novo Daniel Neves. Pedía falta José Leiras en transición rápida. Supera a Jorge Villamarín, que marca ante o seu ex equipo. José Leiras que recordemos que militou no Cisne varios anos. O ano pasado marchaba no inverno para Torre la Vega, se non me equivoco. Fichaba este ano cerquiña da casa o xogador de Tui, xogando no Rosal, en unha gran incorporación para o equipo de Álvaro Senovilla. Xoga Mateo Arias xogando con Bruno para Dani Neves. Dani buscando a outro Dani Virulegio, pero non atopaba, recibía falta. Sigue xogando o Cisne un pouco atascado, non, en ataque. Vemos tamén que intentan sacar ao extremo para que aparezca a xogar por la primeira liña, para a partir de aí fixar, soltar a bola. O que ti dicías, Paloto, a verdade é que está moi ben plantada a defensa do Novas. Está poniendo as cousas moi difíciles ao equipo pontevedrés. Álvaro intentando superar, enganchábase en esa acción Miguel Trigo. Levase cartón amarelo, xa non hai situación de pasivo. Poderá construir o Cisne desde cero. Non entende contemplacións Daniel Neves,
Aí foi como un cohete, como un foguete. Ese lanzamento no centro, a verdade que deu de facilidades. Sí, está claro que lle dá igual que os dous estén arriba, para evitar ese tipo de accións. Dá o mismo, ten unha palanca no brazo increíble. Non sabemos se pensaba que había pasión ou algo, porque foi soltar o pivote e ir para arriba a lanzar. Bueno, actitude, aí está, actitude de Daniel Neves, buscando portería con insistencia. E agora Iván Calvo librando esa batalla con Pau Ferré. En 11 metros, contactando. Sí, boa calidade das camisetas do Novas tamén. A ver se dura todo o partido. Xoga Pau Ferré sacando a Iago Flores, trayectoria centro de Manu Martínez, que busca ese 1 contra 1 con Dani Virulegio. Bola para Iago Flores, que saca esa bola para o extremo. Alex Dorado, que non tiña espacio. Pau Torres buscando asistencia aí, ese lanzamento rexeitado pola defensa, que está a amosar un pouco máis sólida, non, que nos intres iniciais do partido. Ameaza de pasivo agora para o Novas, que terá que finalizar o ataque máis cedo que tarde. Miguel Trigo, que xoga atrás para Manu Martínez, xogando con Pau Ferré. Pau, que busca ese lanzamento seco. Tamén menudo brazo ten Pau Ferré para superar a Jorge Villamarín, que non está a ter un bo comezo de partido tampouco, porteiro do Cisne. Non sei cantos pasos lle quedaría aí ao Novas, e quizáis xa fosa o último, botei en falta quizáis un pouco máis axuda, sabendo que sai a rematar a xogada por aí. Bueno, lo hemos dito moitos dos partidos, non? Típico de pretemporada, esos pequenos desaxustes, esas pequenas faltas de concentración, ou incluso que as pernas non chegan a donde a cabeza quere, con as diferentes cargas de traballo físico. Tremendo lanzamento que acabamos de ver de Daniel Neves. Supera Héctor Gil, que chega tarde a posición do balón. Falabas de traballo físico imponente, o físico que ten este xogador. Se decía antes que mete medo. Tres goles levas a 3-2-4 do Cisne. Como sigue así, terán que cambiar a rede da portería, porque está a exixir a esas cordas, esos lanzamentos de Neves. Xoga o Novas, Manu Martínez no centro, Pau Ferré na dereita, insistindo Manu xa asistindo a José Leiras. Agora sí, Jorge Villamarín, que ten ese lanzamento, non tiña tampouco moito ángulo José. E aí está, esa parada. Mateo Arias xestionando moi ben ese lanzamento, atopando por riba do brazo de Héctor e conseguindo esa exclusión para o xogador tudense. Parece fácil o que fai Álvaro Preciado, esa acción en na que fixa, salta e dá asistencia de gol ao extremo. Sí, moi boa toma de decisión aí no aire, que é complicado porque non tes moito tempo para decidir, e fixo perfecto. A capacidade de medir os tempos de Álvaro Preciado, coa xuventude que ten, como é capaz de xogar como un auténtico veterán. E falando das baixas do Novas, ten que xogar Paulo da Costa no extremo dereito. Está coa exclusión de José Leiras, decíamos que era o único efectivo que tenía o equipo nese extremo. Bueno, veremos como se manexa tamén a mano cambiada o xogador Rosaleiro. Aí o temos con ese lanzamento, bueno, con algo de fortuna, que supera a Jorge Villamarín. Tocaba ese balón, pero non era quen de rexeitalo. Esta inferioridade numérica que consigue ese gol o Novas, que polo de agora está por riba no marcador. Pues para mostrar un botón, ¿no? Preguntabas cómo iba a ir en esa zona, parece que nos escoitou desde aquí o bo de Paulo, folle bastante ben, sí. Tamén é certo que era unha acción máis típica de pivote, non? Estaba volvendo a súa posición, que de extremo non puido abrir o ángulo, pero ben, manexouse perfectamente. Está claro que fixo ben fora da súa posición. Está aí Preciado buscando ese lanzamento, dicía que atascado o Cisne, incluso gozando con esta superioridade numérica, non atopa esos socos. Veremos como xestionan esta superioridade. Bruno Vázquez buscando ese lanzamento, ben detido por parte de Héctor Gil. Está gañando, creo que a superioridade o Novas. Agora mesmo, sí. A inferioridade, perdón. Agora intentaron xogar a situación de doble pivote tras o falso cruce co pivote Álvaro Preciado. E bueno, Bruno decidiu a toma de decisión foi o lanzamento, e moi ben aí o portero Héctor Gil. Quizáis un pouco precipitada, non, a decisión dese lanzamento, tenindo en conta que eran uno máis, non tiñan pasivo, podían buscar unha acción máis favorable. A acción de dobles agora de Pau Ferré.
Ese contraataque o Cisne. Daniel Neves xogando na zona esquerda intentando superar, xoga con Álvaro Preciado que insiste, Álvaro Preciado que loita con quen falla, non consigue superar. Moi ben a actitud de Donovás que sempre con axuda, sempre chega un xogador máis en caso de que haxa algún desasuste, moi ben a defensa. Dicía antes que faltaba un pouco de fluidez ao Cisne, segue sen atopar ese puntiño de mobilidade que caracteriza a este equipo. Están indo a un contra un, claro, Dani Méndez pode sacar algunha situación favorable, pero tanto Bruno como Álvaro quizáis precisan de algo máis de mobilidade da defensa, non? Estamos a ver que son as accións de gol máis por accións individuais de Daniel Méndez que máis polo xogo colectivo do Cisne. Sobre todo en falla tamén esa transición, non? Esa velocidade de vértigo na segunda oleada ou na primeira oleada, non do equipo tamén. Intentaba agora con ese lanzamento Manu Martínez, escapábase por riba da portería. Checa en segunda oleada o Cisne, Bruno Vázquez buscando, apoyando en Álvaro Preciado que saca ese lanzamento. Ese armado, qué capacidad de Preciado de buscar un diferente ángulo de armado para según a ocasión. Se transforma cruzando esa bola. O que dicíamos de que falta fluidez no xogo, está no extremo dereito Carlos Álvarez que aún non consigo lanzar ningún balón, eso é froito de que non hai moita continuidade no xogo do Cisne. Tamén quizá esa tendencia de Bruno Vázquez de xogar cara ao centro está a impedir a Carlos esa excelsa muñeca que ten o Cisne no extremo dereito, que está inaudito polo de agora. Era con algo de fortuna Enrique Petero que conseguía ese gol e agora sí, transición rápida. Como te gusta, como lle gusta a Carlos esas accións de contragol, como aguantou o salto tamén para superar a Héctor Gil. Héctor Gil está a queixar de que pisou, que soltou a bola cando caeu no chan, pero bueno, moi no límite, eso é moi sustiña, sí. Eu como digo, de bo de xogador de aguantar ata o final e se alguna vez pisas, pois bueno, mala suerte, os árbitros non adoitan pitar eso, a verdade. A verdade que poucas veces se ve que piten esa acción de pisando. Eu creo que adestando un pouquiño máis Carlos pode entrar na portería co balón na man, Parecíame que iba en sexta velocidade. Sí. Era outra velocidade totalmente distinta. Tamén era o que lle pedíamos ao Cisne, non? Que está a faltar esa velocidade de vértigo que falabas, Nacho. Que boa acción agora de Manu Martínez xogando con Alex Dorado. Ese lanzamento que impactaba na faciana de Jorge Villamarín, que non se vai a asustar tampouco, leva unhas cantas Jorge. É moi boa acción previa de Manu Martínez con ese 1 para 1 sobre Preciado que fixo que a Carlos fora a cerrar e que logo soltou moi ben a Alex Dorado que non foi quen de anotar o seu gol. Si buscou quizáis forzar demasiado esa apertura e non axustou ben o lanzamento. Parece que o balón non estaba en condicións de xogarse. Estaba pedindo aí Manu Martínez un momento para quitar, e non sei se estaba mollado ou unha cuestión de pega. En cualquier caso, balón de novo en movimento, Pau Ferré xogando con Peter que busca trayectoria limpa cara a dereita, desaxuste defensivo por parte do Cisne, que lo aproveita o xogador Rosaleiro. 7-9 favorable o equipo visitante o Novas. Veñen os cambios, rotación, Alex Chancha ocupando o centro do ataque. Vamos a Carlos o juvenil, ¿no? Entrou Carlos Ocaña. O Carlos Ocaña ocupando o lateral esquerdo, Carlos Pombo o lateral dereito. Temos creo que os 3 Carlos na pista do Cisne. Sae Dani Virulegio para a xogada, Pombo para Ocaña que busca superar en finta de brazo. Balón para a dereita, moi ben xogado, Carlos Pombo que penetra e Carlos Pombo que supera a Héctor Gil. Finísimo Carlos, está en forma Carlos. Sí, esa é a verdade que un puntiño de forma do que carecía, non? En outros momentos da súa trayectoria. Eu quedome co pase que fixo Carlos Ocaña de lateral, moi complicado de ver iso, a verdade. Sí, a verdade que meritorio tamén esa asistencia. É desequilibrado, é tocado, sí, claro. Sí, moi complicado. Bueno, parece que están a sentar ben os cambios ao Cisne. Vemos tamén a aparición de Alex Conde na faceta defensiva, descansando Iván Calvo e agora non pode deter ese lanzamento porque Villamarín
liberou o lanzador ese blocaxe. Aí temos o gol, o 8-10. Carlos Pombo para Ocaña, Ocaña con Mateo, Mateo que devolve a Ocaña e construe agora a pausa ese ataque, construe desde cero o Colegio Los Sauces Cisne. Alex Chan dirixindo desde o centro, aí temos busca ese cruce para Carlos Ocaña que busca a trayectoria longa, a bola para Carlos Pombo no pase que non é de todo preciso e atáscase un pouco ese ataque, o que sí parece que está a buscar máis esa mobilidade do Cisne. Sí, vemos un cambio no xogo. Agora mesmo xa máis situacións de cruce, continuidade. Sí que parece que os cambios, como ti dis, lle sentaron ben ao Cisne. Si carecía un pouquiño tamén o partido de ritmo, non? Estaba un ritmo moi baixo, pero bueno, xa vai collendo ritmo, xa vai collendo outra forma, sí. Quizáis tamén a presencia de Daniel Neves, un xogador con esa capacidade de percutir en acciones directas, condiciona tamén un pouco o xogo do Cisne, non? Cisne monopoliza un pouco o xogo, moitas accións de un para un, de toma de decisión de lanzamento, non bótase en falta un pouco a continuidade a balón aí. Unha refriega aí de Dani López con Iago Flores. Aguantou o exterior do Cisne, a verdade é que non daba un duro por él nesa acción con Iago Flores, pero aguantou moi ben o extremo dereito do Cisne. Xoga o Novas, Manu Martínez xogando para a dereita para Peter que buscaba ese lanzamento, moi ben esa pescada, esa bola por parte de Ocaña, de Carlos Ocaña, que está a dar moi bons momentos de calidade, minutos de calidade de Carlos. É que o Cisne non pode correr, agora podería ser unha boa ocasión, pero moi bo repliegue do Novas para impedir ese contragolpe. 9-10, igualdade aquí no Fabio Endo Gatañal. Xoga o Cisne, Carlos Pombo que busca unha máis, outra para dentro de Carlos Pombo, supongo terceiro gol para a súa conta. Está a ser tamén a gran faceta ofensiva, o gran recurso que ten o Cisne agora mesmo para finalizar as accións. Sí, aproveitándose un poquinho tamén do bloqueo de Virulegio, que lle facilitou tamén a chegada a ese punto tan óptimo para ser tan efectivo. Sí, a permuta e aí co bloqueo de Virulegio aproveitou moi ben esa ocasión. Xogando Atlético Novas, Manu Martínez, o que buscaba a Iago Flores. Preseite da defensa, ameaza de pasivo agora para o Novas. Manu que busca, Manu que insiste, a bola na esquiniña para Alex Dorado, apenas tiña espazo para finalizar, pero vius obrigado a realizar ese lanzamento. Carlos Pombo que chega, balón para Carlos Ocaña que busca a súa acción. Falta en ataque, non sei se pitou a de Carlos Ocaña ou a previa de Pombo. Eu penso que da Pombo, pero un poquinho tarde. Bueno, mitade. Bueno, tempo morto agora solicitado por parte do Atlético Novas. Vamos a ver se podemos escoitar as verbas de Álvaro Senovilla. Veremos que lle pode dicir aos seus xogadores para cambiar o rumbo do partido, no que nos últimos intres igualou o Cisne. Si es Barça. Mandáis cosas que no se entera la gente y luego luego lo que te he dicho, gorro de escorro. Enrique, ponte en la derecha tú ahora. Leiras, vas allí, ¿vale? Pau y Trigo atacan y defienden, ¿de acuerdo? Alex con Manuel, ¿vale? Venga, baja. Cambio de ataque defensa. Corre de pivote. 1, 2, 3. Álvaro Senovilla coas cosas claras, dando instruccións individuais. Non pudimos escutar algunhas das cousas que dixo. Referíase individualmente a certos xogadores, pero que dicía, non, ten as cosas moi claras. Diríxese directamente aos xogadores aos que teñen que comunicar esas instruccións
En miña opinión un bo tempo morto, porque si é certo que agora mesmo o Novais quizáis estaba un pouco máis atascado en ataque, non estaba a demostrar ese xogo con fluidez que demostrou nos primeiros momentos do partido. Bueno, veremos tamén chegan limitados de efectivos. Veremos se este descanso sentalle ben a rotación. A verdade que está a favorecer máis o Cisne. Pero aí vemos esa finalización de José Leiras. Xogador, sí, sobre todo esa escasez de efectivos, como ti decías, este tipo de tempos mortos. De feito, nos dimos conta de que sentou a todos os xogadores na banqueta para intentar que recuperaran un pouquiño aire, entonces tamén importante para tomar este tipo de un pouquiño de aire e continuar, claro. E que de feito alongouse un pouco máis o tempo morto do normal, buscando aí respirar. Bueno, en calquer caso, cambios tamén no Cisne. Pablo Picallo, que ocupa extremo esquerdo, dándolle descanso a Mateo Arias. Veremos se surte efecto tamén estes cambios. E tamén seguiremos vendo a José Leiras, que marcou ese último gol. Un xogador, la verdade, que aguerrido, que lle imprime tamén un pouco de carácter, ¿no? De nervio ao Novas. Xoga agora con Alex Conde tamén no pivote, aportando a nivel ofensivo. O xogador xoga Carlos Pombo con Chan, que devolve para Pombo. Carlos Ocaña na esquerda, Pombo de novo, moi bo robo de balón na faceta ofensiva de Alex Dorado que chega ata 6 metros. Atopa un oco polo Pau Curto, Alex Dorado, e consegue sumar ese gol, poñer de novo a ventaxa en 2 goles. 10-12. El recuperou a bola e el finalizou. Aparte, facendo ben o que pedimos os adestradores, non roubo de balón, apoio nun compañeiro e correr sen o balón para recibir xa en situación de finalizar. Penso que por el outro lado tamén venían 2 xogadores máis desmarcados, pero bueno, ao final para hacer el showtime iso de defender e correr o mesmo. Bueno, chegado a certa zona do campo non hai pase que valga se podes chegar ata 6 metros. E que boa acción tamén agora de Carlos Ocaña, superando a Héctor Gil nese lanzamento exterior, aportando tamén moito desde ese lateral esquerdo. Boa aportación de Carlos. Sí que se ve un pouco máis de fluidez no ataque do Cisne. Están a favorecer máis esas chegadas ao centro, ese traballo previo, non? A acción definitiva que estaba a faltar en os primeiros intres. A min tamén me dá un pouco a sensación, non, que estes equipos enfrentáronse bastantes veces durante a pretempada. Dá má sensación que ven tamén un partido importante de Liga en breves. Penso que tamén tácticamente están guardando bastante os dous equipos, non? Dá má sensación, vamos. Sí, de feito, bueno, o Novas queira ou non está guardando cousas, porque ten bastantes xogadores que non poden participar e que seguro que condicionan tamén o xogo do equipo. Sobre todo especialmente na primeira liña, non? Un xogador como Guille Rial que pode condicionar. Está aí Pau Ferré con ese lanzamento agora que supera tamén a Jorge Villamarín, que tampouco está a ter o seu día. 11-13 de novo, ventaxa de 2 para o Novas. Pero outra vez unha acción un pouco aislada, non son un 1-1, así como que non iba a cousa, así falta fluidez no xogo do Novas agora mesmo. Quizá iso que di Nacho, non? Guardándose cousas. Moitas rotacións tamén, esa acción agora de Ocaña que non era quen de conseguir o éxito. Tiro un pouco precipitado foi dende o lateral esquerdo e rematou no dereito, quiso facer a xogada semellante á anterior. E bueno, intentou esta vez o tiro ao palo corto que non entrou na portería. Aí temos construindo agora desde cero, ataque posicional o Atlético Novas. Vemos a Iago Santomé ocupando o lateral esquerdo, participando tamén en ataque o xovencísimo xogador vigués. Lanzamento agora seco de Pau Ferré, dando muestra do nivelón que ten este central, que a verdade que está facendo un partido espectacular e ten un brazo portentoso. Moi bo tiro agora en apoio, que tamén os tiros en apoio son moi complicados para o porteiro, non o esperas, e moi bo lanzamento. Tempo morto agora solicitado por Jabato. Veremos as instruccións que lle pode dar aos seus xogadores. Deixamos o micro para escoitalo. Realmente vamos a poder defender poniendo a los tíos solo los brazos en el pecho. Hay que tocar al brazo y sobre todo si nos llevamos a momentos finales cerca de pasivo hay que estar duros.
hay que estar duros con los que sabemos que van a lanzar. Es que nos están encarando duelos de uno contra uno y estamos poniendo todo. Luego podemos mirar atrás o no, pero que están tirando en todas, ¿vale? En ataque, meter situaciones, aguantar un poco más en los lanzamientos, si tenemos, podemos ir, meter situaciones de traerla aquí, llevarla otra vez, hacerla al revés con Brasil 23, jugar allí, si tienes puedo jugar hacia afuera, aguanta, si puedo la calle y si no, a traerla para acá, si no aquí voy a tener un 3 contra 2 con mucho espacio, ¿vale? Allí, ¿sabes el bloqueo, no? Brasil 23, 2, 3 allí, ¿vale? ¡Estamos! Vamos a subir, venga, vamos. Venga, que ellos no quieren correr, que no tienen cambios, corremos nosotros, hostia. Aí vemos as instruccións de Jabato falando da xogada para facer nestos minutos que quedan, pedindo tamén un poquito máis de agresividade nos contactos en defensivos, porque a verdade é que estaban lanzando moi libres, non, os xogadores do Novas. Escoitábamos aí un detalle que decía un xogador do Cisne, imos a corrernos que eles non ten cambios. Sí, aí aproveitando a escasez de banquillo que ten agora o Novas debido a esas ausencias notables, especialmente na zona dereita, que esperemos que puedan recuperar para o comezo da Liga. Xogando en posicional de novo o Cisne. Aí Carlos Ocaña xogando con Chan esa permuta. Carlos Ocaña no centro, busca trayectoria longa. Carlos Pombo de novo ocupando centro. Alex Chan disparando, enganando. Venga Héctor Gil, pero non consigue o éxito. Muy atento Pablo Picayo para recoller ese rechace de manter a posesión do equipo pontevedrés. Xogando na dereita Carlos Pombo. Carlos Ocaña no centro, agora sae Alex Conde para apoyar esa bola. O balón que volve Carlos Pombo, que encara Carlos Ocaña buscando de novo. E Carlos Ocaña que leva un golpe. A acción se queda en golpe franco. E sigue atacando o Cisne. Boa acción agora, ese lanzamento en apoyo de Carlos Pombo, que está con una efectividad de lanzamento inaudita, Carlos Pombo, a verdade que está en un nivel de forma, xa decía Nacho, espectacular e moi efectivo no lanzamento. E agora moi ben, porque estaba o ataque atascado o Cisne, aproveitou ese que a defensa estaba un pouco hundido despois de sacar o golpe franco, fixo aí o seu lanzamento en apoio aproveitando a súa altura. Pouco máis de 5 minutos para o remate desta primeira metade. Xoga Pau Ferré, xoga dereita para Iago Santomé. Iago Santomé para Pau Ferré de novo, que busca pivote, que ben cotopado. Ese pase para Iago Flores, que invadía o área. E a bola que vai para o Cisne. Transición rápida agora, Carlos Pombo que chega a zona de perigo. Xogando a dereita para Chan, Alex Chan que chega ata 6 metros. Pedían falta en ataque de Carlos Pombo. Estivo aí o límite, non? Soltou a bola antes de chocar. Veremos. Bueno, xogada gris, non? O que digo eu. Moi xustiña, moi xustiña. O que é certo é que esa acción fixo o defensor do Novas chocar con Iago Santomé e lle impediu ir a axuda para pechar ese espazo. Pero bueno, en calquer caso, xogada complexa para os colexiados. O tema das faltas en ataque é un tema moi delicado no balonmán. Sempre cada vez hai máis xente que quere forzar as faltas en ataque, os árbitros xa non saben se pitar ou non. É un tema delicado, a verdade. Eu coido que realmente os árbitros acertan neste caso, porque evidentemente apóstase no arbitraxe moderno por un xogo moito máis libre, por intentar que o xogo sea moito máis dinámico. Realmente que non todo sexa ao final ou 7 metros ou falta en ataque, non? Eu penso que o de deixar xogar está se levando moito a nivel estatal. Eu penso que é unha moi boa filosofía de arbitraxe, que evidentemente ten unhas connotacións negativas, que a veces algunha sanción queda no camiño, pero evidentemente hai unha dinámica do xogo moito máis efectiva, non? Estou totalmente de acordo con Nacho. Quizáis neste caso concreto, e vendo a repetición, que é moito máis sinxelo, non? Valoralo, e vendo no momento en que esa acción afectaba a un terceiro xogador, que era o que iba a ir a axuda, quizáis aí sí que podría ser pensar, non? Que se podía pitar esa infracción ofensiva, pero en calquer caso pero pasaron. Sí me parece ben, no, el tema de deixar xogar, por exemplo, moitas veces agora os árbitros esperan cando hai unha falta que solte a bola para que haxa continuidades, sempre aguantan aí que den los 3 pasos, e en el momento que se dá o carto es cando pita esa falta, e iso para dar moito máis ritmo ao xogo.
Coido que podemos montar unha tertulia de 3 horas falando das faltas en ataque. Pero vamos centrarnos no partido porque senón botamos aquí a noite, Xoga Carlos Ocañas encarando a Iago Santomé. Boa acción defensiva por parte nomás bueno, falando de faltas en ataque. Non entremos no debate porque outra xogada gris. Se antes o dicimos, antes pasa, Temos que facer unha tertulia desas no de volta e media, Roy. Te que apuntar, para facer de faltas en ataque. Pablo, convidado quedas, Bueno, apúntome ao que sexa, Nacho. Sobre todo se ven de ti a invitación. Aí temos Atlético Nova xogando con Manu Martínez no centro, Iago Santomé, Petres na dereita que recibe en continuidade para o extremo, aguanta José Leiras, pero coido que Jorge Villamarín coñece ben ao extremo dereito de Tui. Pero moi ben ese desmarque de Peters en balón por detrás que fixo quedarse solo. Foi tremendo como está o nivelón, ao nivel ao que está Carlos Pombo, unha cousa estratosférica. Este é o claro exemplo de cando un xogador está moi ben físicamente, está traballando moi ben físicamente, evidentemente a efectividade crece segurísimo, non? Temos a verdade que se nos quedamos co mostrado hoxe non hai debate nese tema porque creo que roubou algún lanzamento, non estou seguro, coido que non, pero leva uns cantos goles xa. Carlos Pombo intentaba ahora Enrique Peter xogando para Manu Martínez, insistindo con ese outra máis que captura. Iago Flores que as colle todas e aínda saca esa exclusión de Carlos Ocaña. O vikingo de Donovás, Iago Flores. Non están podendo conectar moito co pivote, pero bueno, conseguiu por lo menos forzar un 7 metros e unha exclusión. Vemos este 7 metros que lanzará Enrique Peter, arma o brazo, ese lanzamento por riba. Esa bola imposible para o porteiro do Cisne. Este xogador é unha garantía segura, tanto en ataque como en defensa, Un xogador moi regular, sempre aportando. A verdade é que se lanza todos 7 metros así. Eu creo que nin 3 porteiros o paran, Moi ben executado, a verdade. Foi aí confuso no segundo tempo, facendo dudar ao porteiro. Por enriba que, bueno, sempre é unha cosa arriscada. Un armado moi alto, entrando por aí a bola, que o porteiro non ten opcións. Agora Álvaro Preciado que conseguía ese 7 metros, con esa finta ao lado débil. Un 7 metros que venía pedindo desde os 10 metros. É o que decía un poquinho Jabato, non? No tempo morto, non? Xogar neste lado daqui e senón que o balón vaya rápido ao lado 2 para 2 para intentar xogar esa acción de Preciado. Ahora funcionou. Axustando moito ese lanzamento, poñendo a bola na escuadra da portería. 16-16, empate no marcador cando quedan 40 segundos para o remate desta primeira parte. As espadas en todo o alto, igualdade total aquí no pabillón do Gatañal. E a pesar de non haber moitos contraataques, moitísima efectividade no ataque posicional, 16-16, moitísimos goles, a verdade. O tempo morto para xestionar este último ataque da primeira metade, 32 segundos para o Novas. Imagino que buscará acabar con lanzamento. Escoitamos a Álvaro Senovilla neste tempo morto. Manuel, Enrique, Trigo. Otra vez. Pase lateral. Leira, se tiene que apoyar en ti. Así que estate atento que no nos la roben, ¿vale? Somos uno más. No, hasta ahora. Sí, hasta el segundo 11. No. Juega normal, apoyo el pivote normal y ya está, falso y ya está. O el que quiera, vamos. No. 1, 2, 3. Yago, si puedes cambiar. Coido que Álvaro escondendo situación de ataque. Entendo, al final situación final de partido, situación de adestramento. Non queres amosar armas. Veremos como sae esta acción. 32 segundos para o remate. O tempo que xa está arrancando Manu Martínez, Miguel Trigo
Enrique Peter na esquerda, vemos esa permuta con cruce con pivote, Enrique Peter que ocupa o centro, busca a Iago Flores, Iago Flores que dalle continuidade para Miguel Trigo, 15 segundos para o remate, Manu Martínez buscando asistencia, agora extremo dereito, o pase non era de todo bo, 8 segundos para o remate, intentará o Cisne nunha última acción, 5 segundos, Pombo que vai buscar lanzamento, Pombo que recibe a Tarascada, ese lanzamento que o de tía Héctor Gil acabou con falta, intentará o Cisne con un lanzamento directo a tempo parado, imagino que será Carlos Pombo o encargado, tendo en conta a efectividade que mosou durante a primeira metade, eu creo que é a acción correcta a pesar de estar no lado esquerdo, non? Prepárase o lanzador do Cisne, ese disparo que supera a barreira, a piques estivo de superar tamén a Héctor Gil, ese último lanzamento nunha primeira metade de total igualdade con momentos para uns e para outros. Roy, que podes decir desta primeira metade? Bueno, a verdade é que é certo que é un partido de pretempada e desasustes, bueno, os dos equipos han ido subindo e baixando o nivel de xogo, uns momentos como ti dis que o Cisne non era quen de xogar ben en colectivo, e bueno, al final foi asustando os cambios, a entrada de Alex Chan creo que e de Pombo viulle moi ben ao Cisne, que bueno, que o Novas veremos na segunda parte, a falta de efectivos vai xogar na súa contra. Nacho? Bueno, un poquinho na liña que decía Roy, por engadir un poquinho máis, vexo un partido pois eso que ao final un poquinho falta de ritmo e que ao final eu espero que as defensas se poñan na segunda parte un poquinho o mono de traballo e vai ser o que vai decidir o partido. Eu penso que o que mellor defenda nesta segunda parte, que saque as armas defensivas que ten, seguro que sin mostrar todas as que ten, polo que decíamos antes, vais elevar segurísimo o encontro, non? Un encontro con tanta igualdade ao final decídese desa maneira, non? Eu creo que en plenitud de facultades o arsenal que ten, o arsenal defensivo que ten o Cisne podes impoñer porque a maneira que ten xente aí moi dura, nese 6-0. En calquer caso, tempo de descanso agora no Paviendo Gatañal, deixamos con as mellores xogadas desta primeira metade e voltamos nun intre para a segunda parte.
Aquí estamos de nuevo no pabellón de Ogatañal en Cangas para disputa la segunda parte en esta segunda semifinal da Supercopa Galicia masculina. Empate no marcador, 16 goles entre o Cisne e o Novas. O Cisne que move xa ese balón para intentar poñerse por riba en unha segunda parte na que se vemos cambios por parte dos dous equipos, algún paso arriba, unha marcha máis de algunos dous. Podemos disfrutar deste encontro. Álvaro Preciado que buscaba unha solución polo de agora, un sete máis identificable quizáis do Cisne, unha primeira liña con Alex Chan, con Preciado e con Pombo. Recibía aí Dani Virulegio, non era quen de superar a Lloria. Extraño desasuste aí na defensa do Novas, que estaba moi liberado Virulegio nese momento. Sí, a defensa do Novas que sufriu unha pequena confusión. E agora o ataque do Novas tamén, con Enrique Beterna esquerda, con Pau Ferreno centro e con Manu Martínez na dereita. Hai menos rotacións no Atlético Novas por falta de efectivos. Veremos como levan tamén o factor físico do que falamos na primeira metade. A guerra encarnizada aí no centro da defensa entre Dani Virulegio, Iván Calvo e Iago Flores. Eu poría unha cámara apuntándonos a eles exclusivamente porque a guerra que están a ter digna de observar. Un duelo por todo alto nesa zona central, A distancia, por suposto, porque non querría estar nesa zona. Vamos a acción agora, ese intento de disparo, outra máis que captura Iago Flores, e outro rechace máis. Pablo González moi ben tamén na resposta desde a portería. A bola que pretendía chegar a Dani Virulegio, e a piques estivemos de ver un gol en propia porta. Esa picadita por riba serían un dos goles do torneo, Sería. Tamén temos na portería xa de Novas esta segunda parte a Don Jorge Lloria. Madre mía, pouco porteiro tengo Novas, En a do Cisne tamén entrou Pablo González agora. Duelo xeracional nas porterías deste partido. Álvaro Preciado agora que intentaba superar a Iago Santomé.
Sigue o Cisne xogando con Pombo. Pombo por la dereita, trayectoria longa buscando a Dani Virulegio. Venga, topado ese pase a piques. Estivo Lloria de deter ese lanzamento, pero un gol máis para a conta de Dani Virulegio. Jovencísimo xogador do Cisne, flamante campeón de España con Carlos Álvarez. E acertadísimo Pombo, non só no lanzamento, tamén agora demostrou que tivo unha moi boa toma de decisión aí, soltando a bola perfectamente a Dani Virulegio. Bueno, teño que dicir que nestos pouco máis de 3 minutos que vemos de segunda parte, veixo ao Cisne con máis intención de levarse o partido nesta segunda metade, Saiu con outra actitude despois do descanso, verdade. Lanzamento de Pombo, tremendo ese lanzamento pau curto. Tamén facilidade para Pombo para chegar aí. Non estivo ben a defensa do Novas para detelo, porque é un xogador que con esas trayectorias limpas é un xogador tremendamente efectivo e que pode facer sufrir o Novas. Sí, dá a sensación que no vestiario Jabato faloulles algo de correr, porque están sacando rápido de centro, están intentando correr esas segundas oleadas, chegar rápido, é o que decíades, non? Ao final a falta de efectivos de Novas, pois van a intentar correr todo o que poidan e máis. Boa acción de Pau Ferré, que sacou ese lanzamento complicadísimo entre os pés de Pablo González, que se lamenta. Pombo que chega a esa situación de lanzamento. Acción de calidade con esa rosca, esa muñequita que sacou Carlos Pombo para superar a Lloria. A calidade de Carlos Pombo que non é execto de potencia, ten ese puntiño tamén de calidade que lle permite facer ese tipo de accións. E tornáronse aí os papéis os Carlos, que asistiu Carlos Álvarez a Carlos Pombo, que rematou lanzando dende o extremo. Home, que a capacidade de Carlitos Álvarez para xogar no lateral quedou firmemente demostrada na fase final do Campeonato de España Xuvenil do ano pasado, que liderou o seu equipo desde ese lateral enfrentándose a Titanes. Agora intentaba Carlos Pombo, recibía esa falta, esa solidez defensiva de Enrique Peter. Está en para a pista agora, e reanúdase o xogo cun Cisne máis volcado agora para levarse o partido. Carlos Pombo con Alex Chan con esa permuta con Preciado, trayectoria para Pombo, Preciado de novo, busca Preciado ese duelo individual con Yago Santomé e ese disparo que a trancas e barrancas chegou a entrar na portería. Lloria que se lamenta porque a tiña detida, vemos aí a repetición, ese lanzamento estrano, fai aí a bola, botalle xusto encima, non hai que de rexeitala. Como si fuera un combate de boxeo, devolución de golpes, un gol dun equipo, outro gol de outro equipo, alternancia aí no empate, que gano de un. Está moi interesante o partido. Aparte, boa parada agora de Pablo González. Vemos esos goles tamén en situacións semellantes, ¿no? Pau Ferré lanzando unha situación estrana aí na zona esquerda. Tamén Preciado con ese lanzamento picado. Bueno, reparto de golpes agora neste comezo da segunda metade, con lixeira ventaxa para o Cisne. Intentará ampliar agora neste ataque posicional. Cando víamos unha amarilla, creo que para o banquillo do Novas, alguna protesta irada, unha queixa por a acción arbitral que pedía Iago Flores. Non sei moi ben que pedía nesa última acción, parecía limpa e moi ben Álvaro Preciado lendo ese espazo nese 2 contra 2, pero non foi quen de superar a Lloria. Bola de novo para o Cisne, Preciado que atopa o troco e supera a Lloria a pesar de que había anticipado está o lanzamento. Aí, diría que pasou de largo Lloria o momento de lanzamento, pasou entre as pernas. Está estudado ese lanzamento, xa. Anda que non se coñecen ni nada estos dous equipos, non están acostumados a enfrentarse entre sí. Non se debería de centrar o Novas nesa acción, independentemente de que fora acertado ou non dos colexados, porque evidentemente é un partido moi igualado e teñen que pensar directamente en producir en ataque e intentar volver a recuperar esos 2 goles de renda, non? Eu penso que sería un gran erro centrarse nese tipo de situacións, non? Tal cual, en un partido tal igualado como este, irse 5 minutos do partido é vital para estar metidos en competición. Agora perda de balón do Cisne, como corre Carlos Álvarez, ese balón que consigue conectar Preciado con Carlos, producto da canteira do Cisne, supera Carlos a Lloria, poñendo 22-19
Coido que non vai tardar moito en pedir o terceiro tempo morto Álvaro Senovilla, porque o Cisne empeza a marcharse no marcador. Vemos como Novas que renuncia completamente a correr. Un exemplo claro é que fai 2 cambios de ataque e de defensa. Os defensores non ten ni idea de ir a atacar, xa van directamente ao banquillo a facer o cambio. Enrique Peter, que buscaba ese lanzamento, agora precipitación nese contraataque. Pide disculpas Pablo Picayo. Ese era unha toma de decisión. E aí temos ese tempo morto que anticipábamos por parte de Álvaro Senovilla. Quiere poñerlle freo a situación que está a ter ahora o partido, ese rumbo favorable para o Cisne. Vamos escoitar o tempo morto. Escoitamos a Jabato. Puntitos aquí, Carlos. Pica aquí, juega al 1 contra 2. Picar aquí, que sean capaces de dar un pase, pero cerrar los extremos. Vale, que estén los segundos libres de poder ayudar al tercero y el otro segundo ayudar al tercero y estar juntitos aquí. Las que tengamos para correr, corremos con sentido. Ahora ellos también van a estar más cansados, podemos recuperar bolas, pero no las perdamos, tío. Vamos a jugarla con calma. Intentamos en ataque meter situaciones, por ejemplo, que están aquí con Yago, meter abierta 2 y jugar aquí el 2 contra 2. Viru, estate quieto, luego gánasela, venir fuerte al centro y colgar en las bolas. Si hay chut, hay chut. ¿Estamos? Venga, tío, vamos. ¡Cine! As instruccións de Jabato para os seus xogadores. Veremos o que fallo Novas despois deste tempo morto que plantexa Álvaro Senovilla. A ver se cambia o rumbo do partido ou sigue mandando o Cisne, que tuvo un pequeno pulo que fixo sacar estos 3 goles de ventaxa. 22-19. E recordamos que xa non ten máis tempos mortos Senovilla. Gastou os 2 na primeira metade. Recordemos, para traballar esa última acción ofensiva que non surtiu moito efecto, verdade? E xoga agora, xogo de cruces para o Novas. Continuidade agora buscando un pouco máis de mobilidade a bola con esas permutas. Cambio de dirección buscando a Yago Flores. É unha das poucas bolas que non colleu Yago, O que intentaba aí Pau Ferré. Está un pase de frivolité. Perda de balón agora do Atlético Novas. Xoga Pablo González. Álvaro Preciado subindo contraataque, apoiándose en Pombo. Pombo que busca extremo a Carlos Álvarez, que atopa moi ben entre 1 e 2, superando a Paulo da Costa, e pon outro gol a súa conta. Este excelentísimo extremo dereito que ten un auténtico luxo no extremo dereito do Cisne. Un xogador que coñeces pouco, Roy? Pouco, non. Estou uno a descubrir hoxe. A verdade é que é unha honra a miña poder haber compartido vestuario con el, e a verdade do mellor que hai por aquí. Aí está xogando Atlético Novas. Manu Martínez, o que xoga con Enrique Peter, que busca ese pase a Yago Flores, que a pesar de non tener a bola tiña o acoso constante de Iván Calvo, e a verdade é que pouco máis o leva para casa, Sí. Notase a entrada de Iván Calvo, que na segunda parte, o sea, na primeira parte, os últimos tramos do xogo non estivo no campo, e agora si notase a súa entrada no campo con esa intensidade defensiva. Bueno, Álvaro Preciado que se desfai do seu oponente, e aí Pablo Picayo que consigue superar a Lloria. Rompeu no literal Álvaro Preciado aí a Yago Flores. Yago Flores que queixábase aí de esa acción a que Álvaro superaba. A verdade é que nunha acción con tanto terreo, un terreo tan aberto, un contra un con Álvaro Preciado, poucos xogadores se verán con éxito. É complicado aí defender. Iván Calvo que non ten medo a nada, esas incursións tan arriba. Veremos o Novas se repón deste bache. Está a sufrir agora Manu Martínez xogando para Enrique Peter. Enrique con ese cruce con Pau Ferré. Pau Ferré que busca un novo pase para... De fantasía ese para pase. Trigo. Outra imaxe máis para ese catálogo de xogadas espectaculares que estamos a ver aquí no pabellón de Gatañal. Lanzamento de recurso agora. Moi ben. No más, boa conexión agora de Pablo con Carlos. Que pongo 25-20. Parece que o Atlético Novas non é quen de poñerlle freo a ese arreón do Cisne. Veremos canto lle dura. Un momento dulce a
ao Cisne. Efectivamente, pois ese punto de máis, esa defensivo que está aplicando o Cisne, esa velocidade en salida é o que lle está dando a esa diferencia de goles a toda agora, non? Como son esos cinco goles de diferencia, non? Ben xogado agora por parte do Novase, tremenda calidade de José Leiras para colar ese balón por riba da testa de Pablo González, e lle quita tamén a de José Leiras, e o mesmo que con Pombo, non exento de potencia, pero moita calidade nesa zurda. Falábamos da falta de recambio no Novase, quizáis é iso que está a precisar nestes momentos, quizáis unhas rotacións, porque saímos polo minuto 40 de partido e as forzas chaman sustiñas. Álvaro Preciado xogando para Pombo, Pombo que busca asistencia ao extremo esquerdo, Javi Vázquez que ocupaba ese extremo, Javi Vázquez que creo que son os seus primeiros minutos do partido. Sí, son os seus primeiros minutos no encontro, pero evidentemente é o que decía Roy, non? Nestes partidos tan igualados, o fondo de armario é moi importante, non? Porque o cansancio físico final acaba facendo mella importante tamén nas tomas de decisión, non? Infracción agora por parte do Cisne. José Leiras que chega aí como un terremoto a territorio enemigo e consigue ese gol máis bonus. O aguerrido, correudo xogador tudense José Leiras que supera a Pablo e consigue unha suprida numérica para o seu equipo. Podeo decir, Nacho, iso de que sempre falan os árbitros de que nun contraataque está prohibido tocar porque é unha acción moi perigosa, non, Nacho? Sí, totalmente, moi perigosa e ademais pode provocar unha lesión grave. O importante é sempre defender esa integridade física do xogador, non? Bueno, teño que dicir que se o encontronazo é con José Leiras le vas de perder, Jugador tremendamente duro. Dani Neves que ocupa de novo a primeira liña do Cisne, aportando a súa potencia nesta inferioridade numérica. Está a xogar sen porteiro, portería Baleira agora. Esa bola longa que non chega a Paulo. É unha mágoa porque estivo facendo unha moi boa defensa en superioridade o Novase. Sería o segundo contraataque consecutivo que obtería o Novase para meterse en partido. Hubiera sido moi importante esa bola. Bueno, ventaxa de 3 para o Cisne que xestiona esta inferioridade numérica, baleirando a portería e apostando pola forza e pola potencia de Daniel Neves no lateral esquerdo. Veremos se quen de integrarse no xogo dinámico de mobilidade do Cisne. Daniel Neves buscando situación de lanzamento, se cruce con Carlos Pombo, de novo Álvaro Preciado buscándose un contra un, moi ben Álvaro Preciado superando que era o dado débil e logo superando a Lloria con ese lanzamento picado. Impresionante Álvaro, a capacidade que ten de desbordar un contra un, eu diría que un dos xogadores máis completos, non, do panorama galego, diría. Sí. Ten de todo, a verdade, ten defensa tamén, pode aportar atrás, en ataque ten finta aos dos lados, acabámoslo de ver, un finta al punto débil, lanzamento, visión de xogo, un xogador completísimo, a verdade. Álvaro Preciado que incluso canta tamén. Non o recoñecerá, pero constame que un xogador con capacidade vocal tamén. Xoga o Cisne, construindo agora en posicional. Esa primeira liña recoñecible, Daniel Neves, Álvaro Preciado e Carlos Pombo na dereita. Dani Virulegio que está a ter moitos minutos nese pivote. E Javi Vázquez, Carlos Álvarez nos extremos. Busca Preciado, xoga para Dani Neves, intentando dar continuidade. Non conseguía Enrique Peter, detía ese poderoso brazo. Moi ben esos impares defensivos, non? Importantísimo. Tremenda intervención de Lloria que sacou unha man espectacular ante ese lanzamento de Carlos Pombo. As primeiras paradas que lle fan a Carlos Pombo, penso eu, Foi menuda parada, todas teñen que ser así. Está complicado. Está complicado. Xoga o Atlético Novas, a ver se quen de reducir a diferencia a 2 goles, a poñer fin definitivamente a esa racha do Cisne, esa racha positiva que lle permitiu escaparse no marcador lixeiramente. Intentaba buscar Enrique Peter ese lanzamento, o reseita ben Pablo González. Xoga Álvaro Preciado para a dereita, Carlos Pombo, Preciado de novo na esquerda, Alex Chan para Javi Vázquez, Javi que sae da súa posición. Pausa agora na primeira liña do Cisne para construir este ataque posicional.
Xoga Carlos Pombo con Sanz, aí Virulegio, Preciado que ocupa o centro, Preciado xoga a dereita para Pombo. Pombo que busca situación de lanzamento, continuidade para Javi Vázquez desde a esquina. E Javi Vázquez que aproveita ese levantamento de perna de Lloria para superalo. Ese lanzamento en bote, poner de novo a diferencia en 4 goles. E outra vez acertadísimo o Pombo con ese pase lateral extremo que viu perfecto a Javi Vázquez, que definiu a las mil maravillas. Non tiña moito espazo tampouco, moito ángulo Javi Vázquez, pero aproveitou moi ben esa ocasión. Javi Vázquez que tamén é unha auténtica garantía, finalizador espectacular. Espectacular. Xogador tamén con forte ADN do Cisne. E aí está ese lanzamento de José Leiras, que ten un máis, leva uns cantos xa, o extremo dereito do Novas. Moi ben finalización esa por riba polo pau curto, que consigue tamén o Novas, outra exclusión para o Cisne. E do que falabas, non, Nacho, aí deixou só a continuidade, houve unha infracción, pero moi acertados os colexiados, deixaron xogar, cando acabou as xogadas pitou esos 2 minutos. Sí, é importantísimo entender hacia onde vai o arbitraxe nacional, non? Eu penso que eso é fundamental, o de deixar xogar e non pitar ata o final, non? Eu diría que tamén máis acorde ao balonmán internacional, incluso, non? Unha tendencia que quizáis a nivel internacional, en competicións internacionais, sí que estaba máis instaurada. Igualamos un pouco, non, esa tendencia, a verdade que en favor do espectáculo e de agradecer esa infracción agora de Carlos Pombo, ese lanzamento parabólico que intentaba Paula da Costa sen porteiro, e ollo porque parece que mancouse. E vemos sangue no rostro de Enrique Peter, se non me equivoco. Terá que trocar. E veremos se ten que pode seguir xogando despois de limpar esa sangue que ten na cara, na faciana. Ese xa tiña poucos efectivos o Atlético Novas, pois un impedimento máis para un dos seus xogadores. Entrou co dorsal 55, penso que un juvenil, non? Pode ser? Sí, Martín Giraldez. Oportunidades para a canteira nestes partidos. Bueno, aí temos nese lateral dereito. Veremos se ten presenza tamén a nivel ofensivo. Un fallo o cambio, en calquer caso, oportunidade tamén para as perlas da canteira rosaleira, que a verdade é que é unha canteira que pouco a pouco vai aportando xogadores ao primeiro equipo, que ten moita presencia nese equipo de División de Honor Plata. Xoga o Cisne, Alex Conde que vai para o pivote, Preciado no centro, recibe Alex Chan, busca de novo apoyarse en Álvaro Preciado, recibe a falta, e sigue xogando o Cisne. Agora está en un momento de partido tamén que falta un pouco de ritmo. Veremos quen se leva o gato a auga e chega a final. Dani Neves ocupando centro, Alex Chan, Dani Neves de novo, parece que tropezou. Gol de campo a campo, outro xogador que se manca, ese nocello, se non me equivoco, nocello dereito. Moi ben defendidas estas dos xogadas polo Novas, que antes Paulo da Costa errou o lanzamento, e esta vez conseguiron recuperar a bola e outra vez a portería vacía a anotar, así que moi ben defendidas estas dos últimas accións. A ver se consiguen enlazar un par de defensas máis e igualar o partido. 27-25, ventaxa de 2, ventaxa que se reduce para o Cisne. Dani Neves que busca el lanzamento, recibía esa falta, esa tarascada. Mira que de meter o balón na portería. Sigue atacando Cisne, buscando Alex Chan ese espazo para Dani Neves que cambia de dirección, busca un apoyo. E agora balón en contra para o equipo rosaleiro. Paulo da Costa que corre como unha velocidade vertiginosa, supera a Pablo González e pon a diferencia na mínima expresión este 27-26. Moi ben, estamos a ver un aumento de intensidade na defensa. Tamén agora Daniel Neves quizáis está precipitando un pouco, buscando xogar el. Bueno, veremos que lle dis a Jabato aos seus xogadores agora mesmo. Escoitamos as instruccións de Jabato nese tempo morto. A ver se podemos escoitar. Que se te peguen, te quedes sin idea. O vas de verdad o es imposible.
ahora estás fuera. Carlos, te vas allá a la derecha, ¿vale? Ataques y defiendes. Estamos con Carlos, con Chan, con Álvaro, los extremos que le toca y Conde, ¿vale? Conde. Estamos, meter situaciones de abierta, como hemos dicho, 2, empezar aquí, traerla aquí, jugar aquí, bloquea aquí, meter situaciones de Brasil 1 y empezar aquí, y a partir de ahí desequilibrios, intentar llevarla, pero atacar de verdad. Ir a por él de verdad, sacar alguna exclusión, hostias. Sacar alguna exclusión, estamos, venga. 1, 2, 3. Jabato intentando frear esa reacción de Novas, que llevó a reducir la diferencia mínima expresión este 27-26. Veremos, ¿no? Partido de diferentes tendencias en cada momento do partido. E agora que traspasamos o Ecuador da segunda metade, entramos xa en momentos que poden ser definitivos. Unha racha boa agora dun dos dous equipos pode levarse o partido. Veremos quen os consigue. Polo de agora o Novas está nun momento álxido. Veremos se o Cisne capaz de frealo. Minutos importantes para ver hacia onde vai o partido, si o Cisne é capaz de despegarse xa no encontro, porque nos momentos no que o Novas pode pagar factura polo cansancio, pola súa contra, a ver si o Novas é quen de seguir en partido. Veremos o que sucede nestos minutos moi importantes para o desenlace do partido. Bueno, sí que é certo que comentabas ti, non, o Novas é un puntiño de intensidade máis do que mostraba ao principio da segunda metade. Veremos en que son quen de mantelo, porque unha das claves das que falábamos a principio do partido é o factor físico, tendo máis profundidade de banquillo actualmente o Cisne. Se o Novas era quen de manter a intensidade. Polo de agora, parada de Lloria e transición agora que Iago Santomé busca ese lanzamento. Boa intervención de Pablo González. Antes intento de Iago Santomé nunha das incursiones que falla a nivel ofensivo. Álvaro Preciado agora que recibe esa tarascada con llave de judo incluída de Miguel Trigo. E veremos se corre agora o Novas, porque acabamos de ver que errou un lanzamento Cisne e que saíron os 6 xogadores correndo, a ver se non villa de órdenes que nos últimos 10 minutos hai que apretar un pouquiño. Que cambiou un pouco, ¿no?, a disposición dos xogadores que están en defensa. Antes falabas ti de que non iban directamente ao cambio, non buscaban esos ataques rápidos, e agora a chegada de Iago Santomé, unha incorporación ataque, sí que era outra actitude. Aquí tienen os xogadores a cara de buscar esos contraataques. Sí, aparece a mellor actitude no mellor momento, non? Como dicíades, non? Nestes últimos 10 minutos onde todo se vai decidir, e só con gol abaixo, non? Tamén pode ser que os momentos de tanteo pasaran, non? En que estén os dous equipos xa buscándose máis as cosquillas e buscando máis situacións de elevarse o partido e chegar a esa final contra o Cangas. Intentaba agora Alberto Preciado, agora pois un contra un. Perda de balón do Novas, inoportuna. Tiña a bola o equipo rosaleiro para empatar o partido. Unha mágoa, pero de todas formas o Cisne segue moi atascado no ataque. Agora errou o lanzamento Preciado, que quizáis sí que estaba un pouco desequilibrado na hora de lanzar. Entra Virulegio, que quizáis vai a dar máis cousas no pivote que Alex Conde, que non está moi acostumado a xogar ofensivamente. E bueno, a ver se son quenes de cambiar o rumbo do partido. E tamén incorporación de Carlos Ocaña nese lateral dereito, descansando o Pombo. Non poderá disfrutar dos recursos que lle aporta Carlos Pombo, ese xogador zurdo no lado dereito, pero bueno, veremos a actuación na primeira parte de Carlos Ocaña, magnífica, e vemos ese lanzamento cruzado de Alex Chan, un xogador o que vimos pouco quizáis durante a primeira metade, pero que garda tamén unha calidade, un potencial altísimo, e aí vemos ese lanzamento cruzado imposible para Lloria, que estaba xa no pau esquerdo. Equivocouse esta vez de lado Lloria, que normalmente adoita acertar o lado do lanzamento. Esta vez fouse ao lado contrario, esperaba a axuda do bloqueo da defensa. Tamén quizáis tendo en conta esa colaboración no blocaxe defensa-porteiro, quizáis ese reparto de responsabilidades de fixo a Lloria a ocupar ese lado, non? Xogando Novas, balón para Paula da Costa, vaselina de Paula da Costa, tremendamente brillante esa ejecución. Supera a Pablo González, xovencísimo porteiro do Novas. Bueno, hai que dicir tamén que a portería do Novas non estivo especialmente efectiva hoxe. Quizáis nese punto sí que se impuso un pouco a portería
Donovas, especialmente desde a entrada de Lloria. En calquer caso, igualdade 28-27 para o Cisne. Ataca o equipo pontevedrés. Preciado buscando ese lanzamento con amago de pase integrado no ciclo de pasos. Imposible para Lloria. O balón chega moi rápido ata a portería. Tremenda acción individual no dominio do ciclo de pasos, aproveitando no segundo para facer un amago, e xa no terceiro, cando o defensor xa non sabía que ben que iba a facer Preciado, conseguir ese lanzamento en apoio magnífico. Voto de menos no Cisne unha asociación aí de entre a primeira liña e Dani Virulegio, non? Eu penso que son momentos para buscar esas situacións, porque ao final sempre son situacións onde poden aparecer esos 2 minutos ou esos 7 metros tan importantes para ir consolidando o resultado, non, do Cisne. Sí, seguindo por onde vas ti, Nacho, tampouco estamos a ver moita continuidade de balón, non sei cantos tiros habrán feito os extremos dende posicional. Non recordo ningún tiro de Dani López dende o extremo todavía. Xoga o Novas agora, buscando ocos no ataque na defensa do Cisne. Tremendo lanzamento picado a ras de Chan. Ese lanzamento raso superou a Pablo González, Que non consigue o Cisne despegarse no marcador, tan só un por enriba, aunque a piques parecía que ias despegar. O Novas sigue en partido. E ademais repoñéndose de todos os paus que lle caen, porque a baixa de Enrique Peter era sensible, pero está a repoñerse moi ben. Aí está Preciado buscando o lanzamento, apóyase na dereita en Carlos Ocaña. Carlos Ocaña que busca un apoio, busca un amigo na primeira liña. Carlos Ocaña de novo buscando a Dani Virulegio. Non era situación, agora había ata tres xogadores do Novas cubrindo o enorme pivote. O despiste tremendo da defensa do Cisne, que permitiu ese pase longo. Elévase tamén a exclusión despois da tarascada que levou Iago Flores. Nacho, que lle pedías ao Cisne, fixo ao final o Novas unha exclusión a partir do pase ao pivote. Bueno, a verdade é que definir eso como pase igual é concederlle demasiado, pero sí. bueno, sendo Iago Flores o destinatario, calquer cousa vale. Enrique Peter de novo no campo, ahora aos 7 metros, encargándose dese lanzamento a piques estivo de Telo Pablo González, pero supera Enrique Peter, e celebramos que volva a estar no campo o aguerrido xogador do Novas. Queda medo agora co apaño que lle fixeron aí na faciana. Ten agora esa tirita, por chamarlo de alguna forma, dalle un aspecto, a verdade, que agresivo, diría eu. Xoga o Cisne contemporizando, xogando con calma, agora en inferioridade numérica coa portería baleira, igualando as forzas en ataque, pero deixando a portería en defensa. E Álvaro Preciado que buscaba superar, recibíase enganchón. Carlos Ocaña moi ben esa finta de lanzamento. Escurreuse o balón unha mágoa, porque a acción era de moito mérito, de moita calidade, e a verdade é que quedábase só delante do porteiro. Os defensores xa estaban fintados e ao final escapouselle a bola, pero moi boa acción, a verdade, moi boa amago de lanzamento. Preciado pedindo algunha sanción aí disciplinaria nesa acción na que tiña a bola, quizáis podía ser, non, Nacho? Sí, a verdade que sí. Minutos tamén da verdade para os dous equipos. Agora vaise protestar todas as accións daqui ao final, dada a igualdade do choque. Evidentemente tampouco é fácil a laboura arbitral, non, nestes últimos 5 minutos, non? Sí, bueno, proba complexa para os colexiados. Lanzamento agora desde parado de Pau Ferré, fácil para Pablo González. Agora precipitación por parte do Novas, que contaba con un xogador máis e non aproveitou esa superioridade. O que ti decías, Paloto, tiro en apoio aí de parado, estando un máis, quizáis un pouco de precipitación máis nestos minutos, que xa cada erro vaite pesar moito. Xoga Leschan na zona esquerda, Preciado que busca superar, recibe ese agarrón de Miguel Trigo. Eu creo que Preciado está a buscar o que pedía Jabato, non? Esas exclusións, pois é uns contra un. Sí, alonxan pivote da zona de balón, en moitos casos se intenta xogar aclarado no outro lado. Están superando moi ben a su oponente, chegando ata 6 metros, poñendo 30-29, cando restan 4 minutos. Agora sí que afrontamos os minutos decisivos deste encontro. Igualdade numérica en pista, e ataca o Novas para buscar o empate.
mandando Pau Ferré, dando instruccións aos seus compañeiros. Enrique Peter na esquerda e Manu Martínez na dereita. Busca Pau Ferré, busca unha situación agora tamén a loita de Iago Flores, tremenda na liña de 6 metros. Manu Fernández para a dereita, a bola que chega para José Leiras, que busca acción de lanzamento. Ese lanzamento que impactaba en Pablo González, lo paraba. Xogo bronco agora nestos momentos. Sí, vaise protestar todo de aquí ao final, xa o decía. Evidentemente a sensación é unha, e o que está pasando obviamente é outra. Con esa sensación de igualdad ata o final vai ser un partido complicado, non? E como di Paloto, varias situacións de grises, de pitar unha cousa a outra, verdade que como di Nacho, agora mesmo todo se vai a protestar porque quedan 3 minutos, unha arriba só Cisne, moitísima intensidade no campo, estamos a ver. Bueno, inteligentes esos árbitros tamén agora pedindo que limpen a pista, a ver si se calman os ánimos. De veteranía. Sí, eu casi pasaría mopa algún pola faciana. Hai que relaxar o rostro e afrontar con máis tranquilidade estos minutos finais do partido. 3 minutos para o remate, as espadas en todo o alto, e celebramos tamén esta emoción e esta garra que estábamos a los equipos. Quizáis un pouco máis de apatía nos primeiros minutos, pero tremendo agora acción de Alex Chan filtrando esa bola por riba de Lloria. E como conseguiu adaptar a bola ao Caña para poder darlle a continuidade, que era un pase moi complicado de recepcionar, conseguirno adaptar e darlle a continuidade para que Alex Chan definise moi ben. Encendeuse a luz, non? Cando veo a Llori un poquinho adiantado, sí, non? E a dicilo tamén de Lloria nesa lectura, non? Unha situación en la que dificilmente Alex Chan podía darlle potencia ao lanzamento. Quizáis esperar atrás sería a estrategia máis inteligente, pero bueno, non vou eu a dar leccións a Lloria. Menudo lanzamento que acaba de sacarse agora Enrique Peter. A Peter dá o mismo, se vai con tiritas, se non vai con tiritas dá o mismo, vai a loita seguido, non? Encántame este xogador. El lanzamento moi duro, dende 10 metros máis ou menos, en apoio, aí picadito, moi bon lanzamento, a verdade. Asumindo responsabilidade en momentos importantes, Alex Chan xogando para Carlos Ocaña buscando ese cruce, a piques estivo Pau Torres de atopar ese balón. Javi Vázquez que non encontra oco para finalizar. Álvaro Preciado buscando un apoyo profunda agora a defensa do Novas, buscando ese roubo de balón. Preciado para Alex Chan, e Alex Chan asumindo galóns desde o lateral dereito. Ese lanzamento seco, picado a dereita de Lloria. Minuto e medio, 90 segundos para o remate do partido, ventaxa de 2. Bueno, que non se acabou o encontro, non? Parece que nos últimos 5 minutos é outro partido totalmente distinto, non? Sí, a diferencia de intensidade e de intencións dos equipos no principio do partido, agora a verdade que visible, o sea, agora ese golpe, ese lanzamento rostro de a Pablo González que se repón. Enrique Peter que pide disculpas, deportividade ante todo. Tremendo golpe, a verdade. Como para botarlle en cara a Enrique Peter que pueda levar un golpe, vendo que ten na cara, non? Aí temos menos de un minuto, un pouco máis de un minuto para o remate do partido. Ventaxa de 2 para o Cisne, momentos decisivos ten o Novas que marcar este ataque se quere ter oportunidades. Aí temos a Pau Torres buscando Pau Ferré, perdón, ese lanzamento non atopaba, o ataque que se consume. E facelo rápido, xa leva uns 30 segundos, un pouco máis de ataque, e para remontar estos 2 goles está complicado. Boa parada agora de Pablo González, unha parada que pode ser definitiva. E non máis que terá que presionar se quere ten algunha opción nos últimos segundos, pero parece que non ten esa intención. Quedan atrás o Cisne que vaise proclamar finalista desta Supercopa Galicia masculina. Está a xogar agora estos momentos de partido. Agora é Preciado que intentaba ese lanzamento, 10 segundos para o final, e o Novas que inca o xeonllo para otorgarlle ese posto na final ao seu rival, o Cisne. Estamos aí a sinal do final do partido, deportividade. E a verdade é que, bueno, un partido nunha segunda parte moi intensa. Votamos quizáis de menos un poquito máis apretada neste último minuto para ter un poquinho máis de emoción, pero bueno, victoria do Cisne
non sei, gran partido dos dous equipos meritorio, non, Roy? Decía Nacho agora que os últimos 5 minutos sí que suxe bastante intensidade. O que ti decías, quizáis un goliño máis do Novas para meter un pouquiño de intensidade ao final de todo e que fora un final de partido magnífico. Pero bueno, a verdade é que ha sido un partido moi interesante. A primeira parte con un ritmo de xogo quizáis máis baixo, ritmo moi pesado, así que as cousas non querían sair. E bueno, na segunda parte pois sí que é certo que incrementouse ese ritmo de xogo. O Novas a partir do minuto 50 empezou a correrse un pouquiño máis. E bueno, a verdade é que bon partido para ver. Bueno, interesante tamén a xestión destes partidos por parte dos adestradores, non? Porque sí que é verdade que é unha diferencia moi grande, non, entre o plantexamento inicial por parte dos equipos, no que contemporizaba máis, digamos que se probaban entre eles, non querían amosar tampouco todas as súas armas. O tanteo inicial. Ese tanteo, exactamente, en esos minutos finais no que xa non hai tanteo, xa o que queren é chegar a final, poñen a toda a carne no asador para intentar levarse, que o conseguiu finalmente o Cisne. Bueno, Roy, vamos falar un pouco de nomes propios. Quen destacarías do Cisne? Do Cisne creo que imos a estar de acordo. Eu creo que o lateral dereito Carlos Pombo xogou moi ben para mí. Foi o que cambiou o partido do Cisne con numerosas boas accións en ataque. E logo tamén nomear Iván Calvo e Dani Virulegio, que fixeron moi bo partido defensivamente, tamén Alex Conde con seus minutos, e para mí esos serían os nomes propios por parte do Cisne. Tamén nomear a Alex Chan, en esos últimos minutos asumiu galóns, metiu creo que os últimos 2 goles do Cisne que lle deron finalmente a victoria, que sí que é verdade que non o vimos tanto durante o partido, pero un xogador importante tamén, ter ese xogador que se xoga ese balón decisivo, non? Sí. Por parte do Rosal, que nomes destacaríamos, Roy? Pois en xeral eu diría que o partido que fixo Iago Flores defendendo, só estuvo el no pivote, tamén moi ben Pau Ferré, que tivo momentos de altibaixos. Bueno, está Nacho para sacar un protagonista. Bueno, temos a Nacho con Pablo Picayo. Nacho, adiante coa entrevista. Bueno, estamos con Pablo aquí, xogador do Cisne. Pablo, como bicho o partido este contra o Atlético Novas? Bueno, era un partido complicado, pero teníamos que traballar. Novas viña con baixas, pero nos centrámonos no noso traballo. O visto está que necesitamos currar máis. Bueno, parece que o partido nos últimos 5 minutos foi totalmente distinto ao resto, non? Parece que ibades cunha marcha máis, a competitividade. Sí. O que queríamos imprimirlle intensidade, pero iso tamén marcou que tivemos moitas imprecisións. É o que temos que pulir agora, así que toca traballar. Como afrontades o partido de mañán? Bueno, mesma mentalidade, aún por encima contra o Cangas, que ven máis rodado, empezan a Liga Sobal, e nos con mentalidade de facer as nosas cousas. O noso objetivo é que todos vayan collendo minutos, sobre todo a xente que ven nova, os que veñen de abaixo de juvenis, os novos fichaxes, con mentalidade de imprimirlle intensidade. Creo que é un bo partido para medir o noso nivel, seguir coa línea de traballo ata que comecemos a Liga en setembro, a final de setembro. Moitísimas gracias, Pablo. Gracias. Moitas gracias. Bueno, bo partido tamén de Pablo Picayo, felicitarnos máis por esta victoria. Bueno, o que decías ti, Roy, que ese reparto de protagonismo quizáis non Novas estivo máis repartido entre todo o equipo, sí, porque a verdade é que a batalla de Iago Flores no pivote foi espectacular. E tamén a aportación de José Leiras, gran aportación desde o extremo dereito en momentos importantes do partido. Tamén, por que non, a labor de Iago Santomé, que está agora con Nacho Permuy. Adiante, Nacho. Bueno, temos a reciente fichaxe de Novas, presentada a semana pasada. Que che fixo decidirte polo Novas neste mercado de fichaxes, Iago? Home, primeiro, pois o salto de categoría, que sempre é unha ilusión non xogar unha categoría máis, e por encima, pois no Novas, que tes todas as facilidades que o club te dá, sempre pois amosa mucha ilusión por ti, e creen que sempre me dixeron desde o primer momento que contaban, que iba a ter oportunidade de xogar, e eso é o máis importante.
un pouquiño mermados, non, cas baixas, non? Ao final eso é importante tamén nun partido tan igualado ata o final, non, Iago? Home, cando te enfrentas a un rival da tua categoría, eles con todos, e nós con todas as barzas que tiñamos de Germán, de Vila, de Guille, non sei, de toda a xente, creo que eran 5 baixas, Ose, eso acabase notando porque ao final menos cambios, mismo nivel, mismo ritmo, eso se nota sempre. Bueno, acabas de chegar, pero ti nos tens que decir tamén un pouquiño cales son eses obxectivos do Novas deste ano, como ves a plantilla, como ves a toda a xente que está traballando detrás. Home, eu veso bastante ilusionados, non? Ademais, están os resultados da temporada pasada, é verdad que nunca se de comparar unha temporada con outra, non? Porque é moi, o sea, non sería xusto se este ano non se consigue eso, pero bueno, creo que temos que competir todos os partidos eso mínimo e logo que os resultados acompañen e chegar o máis lejos posible. Por suposto, eso non se negocia. Moitísimas gracias, Iago. Bueno, moi alto nivel de Iago coa súa aportación, estreándose esta temporada na categoría de División de Honor Prata. Un xogador tamén con un porvenir tremendo. Roy, unha última conclusión do partido para pechar a retransmisión. Pois nada, un partido moi igualado que ao final non foi un correcalles como foron outros partidos. Impuséronse máis as defensas férreas, non tanto contraataques, digo. E bueno, ao final certos erros nos últimos intres decantaron a victoria de cara ao Cisne, que fixo un moi bo partido. Bueno, o que queda por ver mañá, todas as finais xogaránse na xornada de mañá, 2 partidos pola mañá, 2 partidos pola tarde. Espero que non vos lo perdades. Aquí estaremos para contalo. Fechamos a xornada de hoxe con esta imaxe do pabillón de O Gatañal. Vémonos mañá nos partidos das finais. Ata logo.